Ola, bo día. Son Maruxa Suárez, a concelleira de Festas, e por fin imos proceder ao sorteo dos premios do concurso que fixemos no San Xoán, Flores do San Xoán. Bueno, tardamos moito por a situación esta desastrosa que estamos a vivir. Imos a proceder a meter as bolas no bombo para que vexades que non hai trampa nin cartón. Hai 84 participantes, daquela temos 84 bolas, e cada número correspóndese con un dos nomes das persoas participantes. Procedemos a meter as bolas. Este é un exercicio de paciencia. Bueno, agradecer á xente que participou. Estamos moi contentos ca acudida desta proposta, tan contentos e tan contentas que para o próximo ano pensamos repetila. O premio son 10 comidas ou ceas na hostelería de Carballo para levar a casa, que xa sabedes que nestes momentos non se pode consumir no interior. Vai haber 10 participantes que van a resultar gañadores ou gañadoras e outras 10 de reserva, vale? Por si acaso os 10 participantes primeiros non aparecen. E bueno, seguimos aquí metendo. Así. Un traballo laborioso. Para que vexades que están todos os números. Temos dúas testemunhas agochadas que non queren sair. Tamén para que saibades que isto é todo legal, A ver, para o ano que ven seguramente necesitaremos 2 bombos, porque ides a participar moitos máis. E moitas máis. Casi remato. Agora, cando saque as bolas, vou a decir o nome dos participantes que resultan gañadoras e gañadores, e despois os de reserva ídelo saber polo mismo medio polo que enviastes as fotos, vale? Por correo electrónico ou polo mismo sistema polo que enviastes a foto. Moi ben. Dámolo bombo. O 47, perdón. O 45, aquí. O 36. O 11. O 75. O 25. O 50. O 76. Cantas van? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Faltan 2. O 9.
44. Pois agora imos a ler os nomes das persoas agraciadas. O 9 corresponde a Noelia Santos. O 11, Isabel Lorenzo Rivera. O 25, Lola Ferrero Vilanova. O 36, María Elena Alcoba García. O 44, Fernando Longueira Varela. O 45, Dosinda Arantón Cancela. O 47, Eva Rodríguez Portos. O 50, Mónica María Arijón Lafuente. O 75, Zaira Camaño Remuñán. E o 76, Cristian Rama. Agora imos a sacar outros 10 números para a reserva por se alguén nos reclama o premio. O 68, o 24, o 52, o 12, o 20, aquí, o 53, 4 leóns, 46, faltan 4. O 49, o 64, o 70, e a última, o 74. A ver, imos a comprobar caixa 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bueno, pois moitos parabéns ás premiadas e premiados, a disfrutar das 10 comidas ceas na Hostalería de Carballo, a que tamén desde aquí quero mandar o meu apoio e o meu agarimento. Chao, chao.